daquela, meu home, mira. Se chovera na vez de ir por Carballo, digo, imos polos atallos de Baio toda a vida, che. Xa verei moita poza de María Santísima. Onde vai, lindiña, che? Melindriña, a tal hora xa está a picha arriba. Aí está arriba, moi ben. Arriba non. Carballo, meu home. Panza arriba, chapa. Ai, ese que triste. Panza arriba, que? Tiveron que levar. Oh, que lle pasou a lindiñola? Nada, tranquilo. Nada, home, nós aquí intentamos alquilar aquí, pero levaron para dar luz, alá. Oh! Onde, meu home? Onde? No, aquel, no... No paritorio. No de Parire. Oh, pero que hoxe non é o día, eu tiño apuntado outro día, meu. Xa, pero... Oh, Tiveron que levar no helicóptero. pero que helicóptero? Marilín, como que helicóptero? Pero a nosa lindiña ten que ir polos atallos todos de baixo, che. Se quer falar polo cintófono Nada, por helicóptero. viña, vamos, che. Espera un momento, ya. Aí está. Ai, que veña Sansiña, Relaxa, relaxa. Está con gordo. Xa, están ben as dúas. E Sansiña, tranquilo. pode Sí, pasar sí. un minutiño. Cesárea nada, porque lindiña algo falou de cesárea. Como están? Pero fáleme algo, che, como están a rapaz? Eu sei ler, pero eso agora que importa, che. Mire, todo vai perfectamente, o parto é inminente e iso é todo. É inminente e vimos así, e queda tan farruca inminente. Claro que que dicir sí, eso claro de que sí. inminente? Inminente, pero inminente como? Bueno, eu tamén o sentí, tamén que di como estaba. Pero ti non tes tripas, Eu está sí. dicindo que lindiña vai parir. É que é unha caprichosa esa muller. Como siga así, imos mal, mal asunto. Como? Que? Como siga así? É inminente Así como mantén así? a compostura, porque así non pode estar na sala de partos. Claro, no, é que ten que desculpalo porque, claro, el é de chulería todo, pero el ten unha pachorra que morre ca pachorra, Pois chulerías comigo nada, que se non o dito, non entro no paritorio. Ven aquí, señorita Rotemedia, eu entro no paritorio, pero baixe quen baixe, pero ti... É que estou... Mira, eu marcho. Dame vergonza estar aquí montando este espectáculo. Marcho. Prenda, ai, miña nai. Non pasa nada. Eu non cheguei, é que eu non... Xa sei. Como estás? Estás ben? Perfectamente, Respiras, papi. estás tranquilo, Respiro, estás... sí. Ai, miña... Estou moi ben. Non, agora tens que estar... O que ti está... Non podes ler. Estate tranquiliña, Estou perfectamente, un pouco mareada, nada Estás máis. mareada. ¡Está mareada! Mareada de fame. Desde que cheguei non me deron nada de comer. Pero que o teu dos antollos non é deste Pero, mundo, papi, Prenda. porque son antollos, son Pero superiores non- a min. te- Papi, non mataría podes. por unha empanada de berberechos. Pero que non... ou por un bocadillo de chourizo. Pero, Prenda, nós que imos ter unha lima, unha carcoma, unha... Mocilla con azúcar, sí. Non podes, ti tes que estar agora concentrada. Non me pode fallar. Tes que estar concentrada. Non podo estar concentrada se non como algo. Non teño forzas. Pero é que falei co doutor e dixo que... Díxome el, ten que estar co estómago baleiro, porque co estómago cheo se fai forza... Ti xa sabes o que pode pasar se faz forza co estómago. Pero falta. Non podes Ainda comer. falta. Adiante, non, miña prenda. Ai, Hola. hola.
Que? Como está a nosa Belinda Lojo? Belinda rápida. Ben. Man, Witty, que me comprendes, por favor. Vame por unha morcilla, sí. Oh, carallo, vai habendo muller, Hai saúde, hai fame, hai saúde, como é? Hai fame, hai saúde. Miña nai outra vaca no millo, ti tamén, correal. Ai, ois, non sabe la que te perdiches. Montouche un a teu marido aí fora, hai un anaco. Miña nai, a pouco máis és Jana enfermeira, che. Enfermeira patenas. Tiña unha bata branca e acabous. Papi, que pasou? Non me avergonza no hospital, Primeiro se metí nun interrogatorio. E despois, cando lle dixo que non podía asistir ao parto, casi lle bota a chepa, miña nai tuve que agarralo. Estaba por min, home, esa estaba por min todavía, pero ti non biches, quería a guerra. Sí, pero ti non biches como me miraba con unha cara de posesa que non era deste mundo. Comenseche de vez, sí. Eu penso que ata quería levarche para casa, adoptado, como un rapaciño de 3 anos, Mesmo parecía un rapaciño de 3 anos. Papi, Desde logo, que quería entrar a todas. Baixe quen baixe, eu vou ver a miña lendiña, que xa pode baixar aquí. Ela, é que a señorita Rottenmeier esa... Pois que vostede non pode entrar, vostede así, nesa tensión. Con tanta chulería. Tanta chulería, É que vostede non pode estar presente no nacemento da miña filla, pero onde se fillo viu... ou filla, papi, non se sabe aínda, E dalle todo o día e toda a noite con fillo e filla, che. É unha filla, primo, é unha filla. É a miña lindiña, che. Ti parirás o que queiras, pero eu fixenche unha filla. Aló. Isto é a ruína. O paro biolóxico vai acabar con nós. Tranquila, Rosa, que ainda ninguén se arruinou por respetar os paros biolóxicos. Nós estamos empezando, Elena. O barco ia ben. Boas costeiras, bos quiñóns, e agora... Agora hai que esperar que remate o paro e xa está. Esperar quen? No banco non esperan. Pensaches neso? Muller, temos unha subvención para ir tirando, non? Ai, sí. Vas compartir a túa subvención cos mariñeiros, non é? Mira, poñaste como te poñas, hai que esperar. Pois espera ti. Eu non penso respetar o paro. Como dis? Mira, Elena, nin somos los primeiros, nin seremos los últimos en ir contra a legalidade. Ti estás de remate, Rosiña, estás de remate, A situación do Esperanza non está para andar con escrúpulos, Elena. Pero que escrúpulo nin que farrapo de jaita. Que cousas diso? O paro biolóxico é unha garantía de futuro. E hai que respetalo. Para seguirmos vivindo do mar, hai que deixar que os caladuros se rexeneren. E para aquela, o Esperanza estará embarjado. Sí, señor. Boa garantía de futuro. En que tal a cabeciña, Rosa? Pois teño a cabeza nunha morea de xente que queda tirada, mentres a nécora ten a medida pertinente. Neso penso. Mira, son as leis do mar e son as leis dos homes. E nós non imos ir contra a legalidade. Falou a legalista. Pero ti que pensas? Que é a dona do barco ou que? Pro caso, si son a patroa e síntome responsable da miña xente. Váleche ou non? Mirade que como non busquemos unha saída, isto vai ser unha aventura, Non estamos por aventuras. O Esperanza é un medio de vida, non un xoguete. Pero Elena ten razón. Faenar durante o paro biolóxico non é de recibo. Nin falar do tema. E Petrolo chegou feito un ventaval, tiñalo que ver. Si, podo supoñelo. Nervioso, acelerado, feito un oxo, vaya. Queres me atender? Si. Pasche algo? Non, Belinda, que tal? Belinda como unha santa. Pero a Petróleo non lle quedan ganas de ter outro fillo, non, Ainda que supoño que, bueno, é normal estar nervioso cando se vai ser pai. Si, será. Como que será? Ti xa pasaches por esa, saberá, lo digo eu. O que, Celia, o que? Eu nunca fui un pai. Ui, que día atravesado tes hoxe, María. É que o que non teño é gana de leria, Celia. Pois, Petróleo, como siga así, vai acabar mal, digo eu. É o que lle espera. No, esperar non lle espera moito, nena, porque o neno nace hoxe, seguro. Bueno. Digo que ten que esperar que mentre son pequenos ainda os podes controlar, pero despois, cando medran... É de que te queixarás ti, que tes unha nena que non a mereces, María. Sí, iso é o que eu pensaba. Pero, iría que debe andar en malos pasos. Afogas nun dedal. A ver, que che fixe agora a nena? Non che axuda na casa ou que? Celia, mira, non me come ben, non estudia, chégame tarde. Normal. Como que normal, ó? Sacábame moi boas notas e comía como unha lima e agora non o fai. Algo lle pasa.
E falaslle e non che escuita. Fingido. Ah? E péchase no seu cuarto a escuitar música coa luz apagada. Niso é o que máis enferma me pon. Seguramente correrá ao teléfono cada vez que soa. Ai, sí, pero o teléfono ten oído, como unha bala. E ti como sabes iso? Porque eu tamén tive 15 anos. E ti tamén, non? Si, é que? Non che pasaba o mesmo? Ai, que rariña és, nena. O que ten a túa filla chámase adolescencia. Adolescencia, María. Pero non te preocupes que non é grave. É unha enfermidade que pasa cos anos. Non, a miña filla, de momento, aínda non... Mira ti. Pois seguro que ha de estar na casa, aproveitando que ti estás no traballo para estar parrafando con algún rapaz. Celia, non me calumnies. O caso é que a levo chamando e non está. Ou non contesta. Mira que és mal pensada, Déixame criar, Celia. Ainda onte xogaba cas bonecas. Pois agora xoga con bonecos, pero de carne e oso. Non tes remedio, Para algunhas cousas, aínda non naciu, Celia. Sí. Para algunhas cousas, aínda non naciu e non a sabe. Pero xa é hora de aprendelas. Aprender o qué? Celia, estásme sacando de quicio, mira. Bótalle unha man, María. Hai cousas que, mal aprendidas, pájanse caro. Quen vive os 15 anos sabendo cunha sabe. Oriolo, estate quietiño 5 minutos, che. Che, moita seguridade social, moita merda, moita patena, pero está todo máis podre que María Santísima. Isto... Eu non sei, Berindiña, vas ter que quedar aquí da mesma postura toda a vida, che. Necesita algo? Pero, por favor, vostede na casa pon os pés enriba da cama. Home, a miña amiga, señorita eminente. Ese home que fai aí detrás? Nada, que é mecánico, gusta de practicar. Góstelle. Mangui, sácate de aí. Mangui, será de mangallón, claro. Mira o que lle digo, É a segunda vez que lle chamo a atención. Para a próxima non lle deixo ver o seu fillo ata que teña 3 semanas. Señorita, é que non ten corazón, é como aos nazis, che. Ti, ovella, como me poñan fora do hospital, vaite a facendo a idea de morrer, Non discutas con él, que se non chega a ser por él, morro de fame neste hospital. Eu non sei como non se che sarra o estómago que a señorita Rottenmeier esta, che. Si, e máis a puntería que ten tamén é... No. Inminente, dis, que o parto era inminente. Isto non é parto nin é nada, cousa de ser como nós tiñamos prevista, xa verás. A mí xa me parecía raro que nos trabucásemos. Un parto inminente é a mexada dunha vaca, eu que sei. Esto xa está, Chocolate? Non. Meter a miña lindiña nun helicóptero, Papi. che. Manada de histéricos todos, Papito. Chega a verdade, estamos aquí esperando todos, hai que pasear, que non pasa nada. E nunca pasa Que está aquí o nada. neno, que xa está aquí. Que? Que vou romper augas. Estás ben? Sí. Che, corre, vai chamar a enfermeira. Que lle dijo? Dille que venga pa aquí, voando, ven. Pero mira que Che. hai un timbre por No, atrás, sí. date tranquila, estás ben? Estou tranquila, papito. Enfermeira, que? Ay, papito, Non hai tranquilízate. Por Oh, favor. venga, va. Papito, que estaba enchufada. Ah, espera, che. Aí, A ver, enfermeira. hai un timbre, hai un timbre. O timbre. Onde vai o timbre? Aí está. Ei! Convéncete, Elena. Temos que sair ao mar. Non queda outra. De algún sitio temos que sacar os cartos. E se non imos ao mar, non sacamos nin para gastos. Dixen que nin falar do conto. Hai paro biolóxico e nós non imos contra a lei. Da lei acordaste agora. Cando fui da licencia, ven que larjabas contra ela. Non ten nada que ver, Rosa. O paro biolóxico é xusto. Xusto para quen? Unha lei que respeta os peixes por riba das persoas será todo xusto que ti queiras, pero moi humana a mí non me parece, Hai prioridades. En casos extremos está justificado. Si, muller, mesmo o canibalismo. Sempre que non haxa para comer. Por pura sobrevivencia, sí. E nós temos que sair ao mar para vivir. Mira, Rosiña, eu entendo que é unha situación difícil, pero xa sairemos adiante. Comigo non está sendo moi legal, Helen. Apostei pola cooperativa porque cría en ti. E mira como nos van as cousas. Apostou Suso e apostou máis xente. Pero ti pedíchesnos que creéramos no proxecto. Agora que? Vanos pagar con prohibicións estas tarambainas todas?
Non é que vos merezades isto, Susiño, non é iso. Pero é que non me parece nin ético, nin legal, nin nada de Mira, nada. pensa coa cabeza dunha puñetera vez e deixate de caralladas. Oi, non te metas comigo, que eu non me metín contigo, Ai, non. E dicirme o que teño que facer e o que non teño que facer non é meterse comigo. Veña, Elena, que nos coñecemos. Veña, levadevos ben, que tampouco é para poñerse así, Deixame, deixa. Deixa que desfoje. Oi, Rosiña, e logo se tanto nos coñecemos, e tanto che molesta o meu idealismo porque te fixeches socia miña, Penso, Elena, tú recanto queiras, pero a razón tense que impoñer. Os seres que están por riba do ben e do mal non fan esas cousas. A que non, Elena? Ata mañán. Que clase máis pesada. Menos mal que non quedei dormido. Fito e as súas brillantes ideas. Como Belinda está de parto, Aurea ten que explicarnos educación sexual. Eu só lle preguntei un par de cousas, Ademais, fui ela quen se liou todo o día, que? É total para nada. Aprendestes algo novo? Algo si é. Eu, por exemplo, non sabía que as mulleres tiñades óvulos dentro como as galiñas. Ai, moi gracioso. E os homes vermiños como as peras póderes. Espermatozoides, un respeto. Pois eu xa sabía todo eso. E sabía lo da cúpula? Cópula, ignorante. Parecedes nenos de 3 anos. Non plurifiques, Que eu tamén non sabía, que? Mais o de... Aquel, como dixía, como era o conto de... Cuito. Ah, sí. É como contaba a Aurea, daba noxo, Unha porcallada. E total para falarnos dun parto. E as que molaban eran as radiografías sacadas, Ecografías, Fito. As fotos do feto. Eso, as mesmas. Me dixades que parecían fotos de té, Vaya pinta, miña nai. A mesma que tiñas ti antes de nacer. Quen, eu? Ti veches que cabezón? Ese era un cabezón dun chapón de campeonato. Ou do santo dos croques. Alucinades con calquera cousa. Se eu vos falase do mapa xenético... Do que? Os últimos avances científicos indican que as diferencias entre os homes e os insectos son moi pequenas. Estás me chamando cerebro de mosquito. Marcha. Non ves a estudiar con nós? Eu vou estudiar esas parvadas. Non, gracias. Non me fai falta. E non me chamedes, non vou estar na casa. Esta que mosca lle picou? Está na cosícula ese que dixo a Aurea, o camenopausia, algo así. A ti patina xa neurona, Lois. Non sei, pero está rarísima, Eso sí, antes apuntábase a estudiar con nós, pero agora non se pode contar con ela. Home, así lle vai. Os últimos controis suspendeunos todos. Fala o Pitajarín. Aprobaste moitos. Eu suspendo para despistar, É máis para non aburrirme no verán, claro. Así, moi ben. Pero eu non podo facer nada, Ló. Vostede quietiño, que está máis guapo, Ai, aguanta. Tranquila, que está dilatando moi ben, Así, moi ben, ves? Si, xa leva 6 centímetros, 6 centímetros, así, moi ben. Veña, ti sei moi ben, 6 centímetros. Empuxa, fai forza. Dixo nada. Non, xa terá tempo de empuxar no paritorio, Iso é. Respire, Respira. Iso. Así. Ai, pero quere deixar de amolar, Xa. Tranquiliña, expulse o aire, Así, iso. a modo. Eu calculo que nunha hora máis ou menos entrará no paritorio, Aguanta. Se houvese calquera cousa, chame. Che, como calquera cousa xa hai agora unha cousa. Sente aí con nós, Chemi. Non se preocupe, virémola a buscar de contado. O que non pasa nunha hora, pero vostede non é enfermeira. Sente aí, fajo, por favor, mire este... Mire, non hai ningún problema. Cando vostede vexa que sae a cabeza do meniño, avíseme. Pero esta enfermeira é unha filla de puta, che. Que? Aquí está, papi. Está aí. Sí. Enfermeira, non fagas forza. Non fagas forza. Está aquí, Non fagas forza. Enfermeira. Aguanta. Xa ven, xa lle din. Non fagas forza. Aprenda, aguanta aí. Enfermeira, por favor! A ver se chama a petróleo dunha vez. Mira, se non chama é porque o neno ainda non naciu. Vou tomar unha tónica, neno, que es que teño o ril novo. Ese ril que che pasou co ras. As cousas de segunda man, Ti és mala persoa, Paco? Francisco. Vale, Francisco, entendes? O que teño son nervios dos gases. Teño gases e nervios, que? Entendes? Saca de aí, saca de aí. Aí tes. Vale, gracias, pero agora o teu sitio, sí, que xa oiches o que dixo o petróleo. Ollo con Tarasido, e agora o bar é de todos, vale? Comunista. Pero deixade de rifar, home. Vai seguir tedes vos problemas.
comparado cos problemas do Esperanza, eso é un xogo de nenos. Bromiñas as menos, conto. E logo que pasa co barco? Co barco nada, María. O problema é o paro biolóxico da Nécora. Non podemos ir a Nécora, non hai cartiño. Hai que ter fondos, Eleneña. Cando veñen as vacas fracas, hai que ter fondos para aguantar. Ai, gracioso. E tampouco é cuestión de ir contra a lei, digo eu. Non, sobre todo tendo en conta a sanción que che pode caer. Mira, que eso depende. Se a pesca dá para pagar a sanción, ao mellor había que pensalo. Non tes nada que pensar. Se vas a Nécora, habendo paro biolóxico, quitamos a licencia de vez. Non o sabía. Vai armadora de pata con 3 chicas que é. Pois claro que o sabía. O que pasa é que agora as que serán. Xa, pois fai memoria, que igual vos meten no cárcere por pescar inmaturos deses, Veña, van meter no cárcere por unhas nécoras, ti tamén? Que? Pescar unha necoriña é como un secuestro de menores, é con abuso, Díbolo calquera abogado. Veña, Ladislao. Ese será un delito ecolóxico, pero daí o que ti dis... Mira, non me fales de menores, que teño unha na casa que me trae de cabeza. Ai, pois, oiches, María, o delito de menores contra adultos non está tipificado. En Illinois, houbera un caso, teño aquí un dato, mira. María, que lle pasa a Iria? Que está imposible. Que non come, non estudia. Sobre todo, protesta por todo. Protesta por todo? Pois, xa sabes, decreta ti tamén un paro biolóxico. Prohibido terminantemente achegarse a Iria ata que dé a talla. Ai, a miña filla ainda non anda cara atrás, Non me compares a miña filla con a Nécora. Ai, eu sí que teño problemas co Esperanza. Pois vendio. Sí? Home, Celso, que tal? Que fui? Nena ou nena? O caso que estea ben. Teñen unha nena, Unha nena! E que tal, Belinda, ben? Inscríbea no registro civil, que non ande por indocumentada, Ale, bicos a Belinda. Da logo. Que non... Déixame en paz, Que non se atraen porque teñen medo a que lle poñas un susto de morte no máis nacer. E mira onde vai a miña filla, que a ilusión que tiña eu, tiña ilusión, entendo. Tiña ilusión de estar ali, de que cando abrira os ollos ela, pois mirar para min, é que é normal, non? Carallo, lo, para que queres facer semellante putada a rapaza, lo? É que neste hospital teño-me xurada, teño-me xurada. Nin puiden ir ao paritorio, nin... A miña filla ten un lotazo de tempo ao roto e media, non me atrae, porque xa han de pasar 3 meses. Cala que ve, mira que ve. Mira. Mira a miña prenda, mira a miña prenda. Límpate. Hola, mira que bonitinha. Hola. A mí nunca me dice así cando che dijo de non ir ao mar. Ai, cala. Mareas vivas de portos. Pero mira, é como un coelliño, Un coelliño. Chora, miña filla, chora, que xa terás tempo de rir, É igual que todos cando nace, non? Ai, é moito cruel. Mira, unha amigiña enche a túa vida que quería unha neniña e a neniña cumpriu. Ai, que paixón. Ai, miña. É que cambio-te a vida, Eu son outro, que isto... É que ata a enfermeira xa me está gustando a miña enfermeira, Ai, miña, é que son outro home, ti teste que animar, Mira, pois. A mí parece un freixán. Chora, filliña, chora. Enches-me a vida, miña filla. Ai, miña filla. Levas aí bebida para o que che queda de vida. É probar, que con tanto brinde pola nena só queda a hoja da villa. Polo menos tes un detalle. A logo que pensabas? Ia consentir eu que chegase petróleo e o barbaleiro. Mais que pensalo, dábamolo por feito. Iso é o que fan os outros, que acórdense de beber e non se acordan de mexar. Fala ben. Eu veño mexado da casa. Pon aí. Ai, que janiña teño de ir ver a nena. Majidica, mi riquiña. Pois que aproveiten agora, que despois, fillos criados, traballos dobrados. Vai, muller. Como se a túa filla che dase moitos desgustos.
É que non sabes que María está vivindo un drama. Iria xa non anda agarrada ás súas saias, muller. Bo, Celia, o outro día exagerei un pouco. Un pouco? Case a metes nun reformatorio. Bo, parvadas miñas. Parvadas miñas, porque, mira, o que lle pasa é que está vivindo un amor platónico. Non me digas. Mirade, mirade que ten na carteira. Ai, O que a min me pasaba con Robert Redford, agora pasa a ela con Leonardo DiCaprio. Xa, é a min co dúo dinámico. Por ti, Celia, xa andaba moceando, sabes? Pero este non é Leonardo DiCaprio. Ese está de xira por Porto Sás, porque este rapaz vino eu con iría polo malecón e collidiños da man. Polo menos. Mira o que dis. O que vin. Iso é certo? Pois deixe-me coller cando chega a casa. Una poñer de volta e media. Muller, nin tanto. Non, se che parece, voulle dar un bico de cada lado e dicirlle que me presento ao bormoso ese, non? Pero fálalle, muller. Fálolle, non? Sí, diálogo. O que lle hai que dar é unhas chaparretas no cu. Saberás como despois Xa, Jesús, muller, nin que andar con rapaz fose un delito. Pero tes que ser máis comprensiva, tes que abrir a man e deixala voar. Ou picar as as. O paxaro que non moa, o mellor é picar as as. E canto máis no viño, mellor, Que logo pasa o que pasa. E a túa cativa andando como anda polo malecón, o mellor xa é tarde. Oiches, Paco, non che pedín a opinión. Non lle fajas caso a este baldreu. Francisco! Mira, Celia, importoulle a ela que marchara a Ana? Un momentiño, que eso é outra cousa. Ana marchou de Porto Sás, Pois, o que lle pasou a Ana non é pior que o que lle pasa a miña filla. Ai, non, pero si ela anda só polos mundos eses de Deus, home. Ten un traballo, Celia. E que? Ui, cheo, como está o mundo de perigos e delincuencia. Dimo a min. Isto apunta yo a petróleo, Era sido a sexta. Xa che traerá despois, Concha. Celia, ti és moi moderna, pero para os fillos dos demais. Que? Axudoche con algo? Non, gracias. Algo máis? Non, pois se non queres que che axude, marcho. Aforraches vir? Seguro que queres que marche. Por min? Sei que a nena de petróleo é moi bonita. E xa van traer para casa. Muller, un tamaño tan pequeno tiña que quedar no hospital, non che parece? Así que segues enfadada, Ti saberás. Veña, muller, paseime contigo e sinto. Pero ti tamén despachaches a justo, Mira que poñernos como a dúas lurpias pola nécora, que parvas. Pero mira que es cabezuda, muller. Menos mal que entraches en razón. Sabía que pasarías polo ar. Que de sair ao mar non se falou nadiña, Nadiña. Que me queres dicir? E ti sabías que se imos ao mar durante o paro biolóxico, quítanos a licencia? E logo que pensabas? Así que sabíalo e non me dixaches nada. Que maravilla de socia, amiga, teño. E ainda pola túa culpa quedei como a unha desinformada. Quedaches como ao que es. Teño culpa da túa ignorancia. Así que pretendías poñer en perigo a nosa licencia. Eu sen sabelo. Sacada eu. Sei sair ao mar sen que nos pesquen. Mira, Rosiña, vas ir coa túa atrapallada a outro, sabes? Porque coa esperanza non se xoga. E que me vou impedir? Eso terá que decidilo a xunta de cooperativistas. Pois veña, nena, veña. Chamos. Chamos e pregúntalles se queren arriscar coa túa atrapallada. Agora mesmo vou nos chamar. Convoco reunión e acábanse os problemas. Ai, camiña, que sono tes. Mira, 9 e 10. Tes todos los dediños. Ai, os peños tamén están completicos. Está completica. Corazón. Mira, y ese que está roncando ahí, este, es papá, que está durmiendo porque lleva muchos días esperándote. Él non pegou o ollo, mira. Pero é o mellor papá do mundo. E o mellor marido tamén. Mira, está toda. Meu sollinho. O nariz. A ver os orelliños da miña Ai, filha. papi, parece que está facendo un inventario do bar. Oye, mirando que non lle falta nada. Ai, isto é unha ridiculez. A cuestión é que tea ben. É que sexa unha boa persoa, eso. Metemos dediños todos. Ai.
E os dos peños tamén. Ai, ridiculez. Ridiculez, xa yo mirache. Ai, papi, ven, se ve a primeira vista que está completica. Ai, que inquieta, Ai, mira, por que non a colles? É que xa toquei agora, teño as mãos do bocadillo, Ai, papi, tens que collela, ven, é fácil. Mellor que acolle un, porque se acollemos os dous, temos que arrolar nela toda a vida, Papito, ven acá, ven, aprende, ven, que te... Ven. Eu non me safo, É moi linda. fácil, É que é moi cativiña fácil. aínda. É moi cativiña, pero xa verás, a ela gústalle. Tú os das máis dos bocadillos, só. Papi, ven acá, xa verás como te derrites. Eu non vou. Ven, Ai, que non se sei, está desexando, mira. Tens que coller sempre a cabeciña. A ver, quieta. A columna é máis delicado que teñen. Mira, está con papá. Ai, Mira, cariño. ai, miña prenda. Ai, miña tan linda. Pero respira, chico. Estás encantado, ¿ves? ¿Ves qué fácil? ¿Qué? Oh, como bosteza. O nacemento da filla de Belinda e Petróleo trae vida a Porto Sás. Un sopro de aire que anova o cotián, airexiña de futuro e de porvir. Sabia fresca de alento, de vida. Esa nena abre un ciclo e hai moitas mans aquí para aprenderlle a andar. Non ten nome, pero chega no mellor momento. Sempre boa ocasión para recibir unha nova vida. Podíase chamar Alma ou ben ter nome de santa. Que máis dá? Ou, por que non, Mariña, nome evocador da vila que a viu nacer. Parabéns para ti, Petróleo, e parabéns para ti, Belinda, que agora és nai e tes nas tuas mans o futuro desta pequena. De ti depende axudarlle a levantarse cando caia, facerlle levadeiro o camiño e encamiñala cando se extravíe. Pois eso. A ver, acabaches cos deberes? Non sei por que me tiveches que castigar. Iria, non é un castigo. É polo teu ben. E non che dá vergonza terme aquí no concello facendo os deberes? A mí ningunha. Ti o que queres é andar todo o día de sujeta, non? Que é isto de vagina e pene? Das cada pregunta. Pero a vos que vos aprenden na escola, lo? Mamá, máis pesada imposible, Áurea danos clases de educación sexual. Educación sexual? Pois dille a Áurea da miña parte que cas 4 regras tendes de abondo. Bo, eu marcho. Sí, ti marcha. Onde vas? Quedaches logo? Mamá, vou para a escola. Vas para a escola? Pois para a escola faltan 5 minutos. Lévache 2 chegar, así que sente, tranquilízate xa. Mira que es pesada, A menos que queres ir dando unha voltiña polo malecón. Non, meu amor? Hola. Hola. A ti que faz aquí, Iria? Pregúntalle a miña nai. Últimamente anda moi rara. Pregúntalle ti a ela por que non pode ser como as outras nenas, asentada. Xa son, e se non che justo, vas ter que roerme. Ainda por riba maleducada. Pregúntalle que notas me trouxo. E quen se vai concentrar con tanta presión, ó? O que ten é pasariños na cabeza, iso sí. Porque non che quero contar o que me dixeron dela. Ai, sí, seguro. Non che vai contar nada porque non lle dixeron nada. Sí. Mellor marcho. Isto de facer de árbitro non che me gusta nada. Oiches, antes de marcharse, que che diga onde meteu 1,5 litros de colonia. Mira que mentireira, cae moi polo váter. O dito. Vou ver a nena de Petróleo ao hospital. Seguro que ele e Belinda falan cara a cara. Vai a par de dúas. Polo váter. Papi, Non, xa che vexo bien. pásame a bebita. Papá, non quero ir con mamá, que Ai. mamá está tola. Pero ti que di, chico, non seas quero ir con malo. mamá, que está Eso non é broma, tola. Toma, mamá, díxeme o brazo este. Xa sei. Non choro. Ai. É miña unha cousa, prenda. Mi amor. Como lle me chama? Non chore, ca tola da tua Ai, non lle di... Ves, por eso chora. Como lle me chamaron os satélite lo? Nada, eu pensé que... Ay, mi amor. Pues mira, ¿sabes cómo llevamos? Ay.
Eu pensei que Carmiña, papi. Carmiña. Carmiña, mi amor. Bueno, de ser Carmiña, chamámoslle... Carmiña, todo día con Carmiña, cha. Ser Carmiña, Carmiña, Desiré. Ok, Desiré de segundo. Ay, Carmiña. Carmiña Desiré. Parece que non lle gusta, ¿eh? Non ti viches a placa? Viches a placa que lle poñen, parece unha vaca, che, unha cousa. Carmiña. Pero, papi, que pensa que lle van poñer unha alianza de ouro? Ay, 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 igual está moi abrigada. Ay, ay, ay. A ver. Ay, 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 ay. Non dijo polo material, dijo por qué, che. É que calle a placa, cámbianos a nena, tráenos unha señorita rotemella desta do carallo. Ay, papi. Hola. Hola. Mira, antes de que me diga nada, o aquel que lle poñe no pé a rapaces pode lle caer, perfectamente. Mire, non se deu o caso aínda, Non se deu o caso, quere dicir que pode lle caer perfectamente. Mire, sei que le poñemos un microchip aquí detrás da orella, que pasa que polo de agora se fai cos casos. Miña Rulleña, que che fai, papá. Todo o día ca nena, non vai chorar a nena todo o día daqui para lá, ca nena. Onde leva a nena? Onde leva a nena? A nena ten que estar ca nai. Nada, veña, aquí imos o niño, que ali hai uns rapaciños moi guapos, agardando por ti. Ai, chao. Auriño, prenda. Sí, por certo, esas flores, eso, sí. Fora, para dormir, o corredor, aquí non as quero ver. O corredor. O corredor tiña que ir ela, pero o corredor da morte. Ay, papi, qué cousas tes, de verdade. Es que están mirando por ti. Ay, claro, porque sí, porque Carmiña é moi guapa. Que pasa? Xa ten pretendentes. Es guapa, canalla. Dis que é unha nena moi buiña. Quen verá petróleo fachendear de mulleres. Anda, si que víjamo polo sanatorio adiante. Empezamos a xuntanza. Ben, xa sabedes todos de que se trata. Como cooperativistas que somos, temos que decidir se imos ao mar ou non durante o paro biolóxico da nécora. É dicir, se queremos morrer de fame ou non. É dicir, se queremos que nos quiten a licencia ou non. Quen non arrisca, nunca consegue nada. Non é, Elena? Estás facendo apoloxía da ilegalidade, Rosa. Non hai injustiza máis grande que a falta de pan, Elena. Mira, Suso, o de respetalo para o biolóxico é unha cousa de todos, sabes? As cousas pódense facer sen riscos. Oi, se me apuras. Inda o de perder a licencia, impórtame menos. Pero que me dis de interromper o século vital? O que queres é que non se rexenere a nécora, non? O a nécora ou pan dos nosos fillos, Elena. A escolla parece bastante clara. Pero ti oilos, Adrián. Se iso é o que queren. Pero ti tamén, Adrián. Pero que banda de infractores. Non lles falta razón, Elena. Estamos entre a espada e a parede. Non querías votación, pois respeta a maioría. Ben. Quen queira sair ao mar, que levante a man. En contra. A ver, Elena, a man. Ala, está decidido. O carta é o carta, de algún lado ten que sair, non vos parece? A máis, non nos han faltar compradores. Sin IBE, sin facenda, nin esas trangalladas todas. Podemos vender sin cupo, ni nada, e así podemos pagar a hipoteca. Tampouco hai que recrearse, Suso. Faise por necesidade, e punto. Vergonza che debería de dar vindo buscar a escola. Ai, sí. Ti a mí non me contestes. Vai dereito para o consello, Quero che ver ali. Andando. Hola, María. Hola, Aurea. Mira, tes un minuto? Sí, ti dirás. É que quería falar contigo porque... polas clases de sexualidade que lle estás dando a rapaces. Ah, sí, agradecenas moito, sabes? Está no tempo. A ignorancia cha nai de moitos males. Non, si, eso non cho discuto. Non teñen por que estar mal esas clases. Entón? Entón, eu considero que é un pouco pronto para que eles aprendan sobre relacións sexuais e embarazos e esas cousas, Aurea. Veña, María, non me digas que te escandalizas. Os rapaces están moito máis preparados do que pensamos. Ai, sí, preparados, sí. Moitos de hoxe saben bastante máis do que sei eu. Pois cando queiras, temos pupitres libres. Sí, pero non me entendes, non? É por Iria.
E logo que pasa con Iria? Pois pasa con Iria que é unha criatura aínda. Non me estarás falando en serio? Completamente, Aurea. Mira, eu son unha persoa progresista. Eu son partidaria de que os rapaces estean ben informados. Pero a miña filla é moi pequena. María, ti non podes evitar que Iria medre. Andabache buscando, Melgacho, por que non viñeches á xuntanza? A min as nécoras nunca mal me fixeron. Tiñas que vir votar, ti tamén és da cooperativa. Mira, eu traballar o que faga falta. A manca levanten outros. Non é así, home, estábamos todos e só faltabas ti. Estabades todos como xirelos, seguindo a corrente. A balea anda soa e non lle vai nada mal. Decidiron ir ao mar co paro biolóxico. Ese é un erro moi grande. Non te das conta? Sí, mal feito, pero erro de moitos. Tiñas que estar ali para dar a túa opinión. Eu xa dei a miña opinión non estando. Se foi a mellor maneira. Mira, Elena, o mar avisa sempre. E fala claro. Que queres dicir? Pois quere dicir que se lle come lo que ten, el tamén che come o que lle das. Non che entendo. As palabras levas o vento. Pero o mar leva os barcos. Escoita. Non lle morda la man a quen che dá de comer. Ala. Tiña como un carabel. Estás seguro de que é túa? É petróleo. Mulher, seguro non se está de nada neste mundo. Teráslle que preguntar a nai, que é a que sabe. Ten que ser, logo, é cajadiña. Aqueles dous olliños que parecían dúas chatolas, lá. Na miña familia é moito oi achinado, Achinados tenos con fo. A miña rula non os ten, ou que? Tades como... Ai, é os peños aqueles que ten, Non mo quereredes creer, pero eu teño unhas fotos de pequena. Cos pidiños, Onde vas que non ten tantos callos a nena, Mírese no xenio. No xenio, si, é cando se enrabecha, Ela no xenio, máis na botella canjarda o xenio, ento, a patena. Que va. E vos vístela de perfil? Mira para mí. Este nariz, este queixo, que non tira a mí, lo, ten que tirar, mire, fíxate vos ben. A nena é miña e parecese a min. Aí está. Pero que tal aí, miña? Onde ten esa cara de volano, non? Onde ten eses papos? Pero, Celia, como que papo gordo e cara de bola? Que estou recén parida, chica. É que ten que ver eso. Se me apurades, ainda diría que lle tira máis a María no corte da cara, É na pel. Que? Tú siñas brancuxada, fina... O medo que teño eu é que... Cando a miña rapaza saiba correr, que corre como a Evaristo. Ai, por favor. Vai parecer que vai a Garda Civil atrás dela. É o medo que teño eu. A cuestión que está clara é que a boca ten a regordecha encarnada como a mí. Eso é marca da casa. Pero cando dorme a rapaza, mete o beixo de embaixo por o de arriba, como fajo eu, coñiche. O caso é que sexa esa niña. Sí, nese ten razón, Sempre tiveches cara de mamón, a verdade que sí, Sí. Quieta, come. Doriñao, cantas leva xa a patache? 3. 3. Patache, 3. E tonecho? Unha, non? Tone? E logo non me ves máis, tonecho? Non pode, pola tensión, home.
Atención, ela como a tes? Alta. Tensión alta. Para o que punto, me? Borra. Ois, papá, é certo ou non que a nena é cuspidiña a min cando era pequeno? Mellor que non, senón, pobre da mi niña. O que, Coutos, sinto moito, pero a rapaciña, polo menos na personalidade, é cuspidiña a min, E logo esa mirada furtiva e penetrante, a quen lle sai? Que só, esta non apuntes porque non tiña máis, vouche por máis. Apunta igual para despois, vai. Non, este non apunto, que eu tamén son encargado, Ois, a min, Deus me perdoe, se a nena non é o vivo retrato deseñado Lourdes de Roque, Pero se esa muller morreu, meu. En vida, estou falando, neno. Pero estades todos. Andadeslle buscando parecidos a neniña con xente de fora da familia. É que a familia de Belinda na coñecemos, papá. Mais non é iso, Ramón? Que Belinda andou arrolando ca barriga por riba da barra todo canto quixo. Así que igual foi collendo algo de todos nós. Alá, a brindar pola nena que dis que se parece a min. Non será nos ollos. Aquí teñen os meus ollos. O dereito ben que funciona, Así tiras tanto pa dereita, é unha desgracia como outra calquera, meu. Ois, Paco, e toda esta bebida non fora onte o único xa. Onte fui onte, hoxe aquí está a bebida. Para que traes esta bebida ao petróleo? Que vas montar aquí un chiringuito de paradela ou que? Porque aquí hai que pagala, e a do único é gratis. Como? E logo? Apuntei a petróleo. Deixa de que collou os vasos. Non, eu quero croquetas. Colle tasas para aquí como aquel que é viño, Veña, vente para aquí. Que faz, animal? As croquetas apunto, xa sei. Apuntas merda. Merda, carallo, apunto. Son para todos. Veña. Croquetas. E logo, por onde estiveches os pola tarde, Iria? Ai, mamá, agora non me molestes, que estou a facer dunha cohesión. Fuches cos teus amiguiños todos, non? Si, fun. Pois que ben, non? E que tal o pasaches? Mamá, fai o favor, anda. Estiven por aí, muller. Así me gusta que non me mintas. E por aí por onde? Xa nin me acordo. Xa non te acordas. É que estiveches soa ou acompañada? Como suspendo o exercicio, vai ser pola túa culpa. E como ti non me dixas onde estiveches, vouche castigar sen ir á festa da nena de petróleo. Vale. Como que vale, Iria? Acabouse o teatro comigo, Ti que pensas que eu non sei as cousas? Con quen andaches collida da man? Quen era ese rapaz? A ver, desde cando andas con el? Con Arturo. Xa non ando con el, mamá. Cortamos. Eu non che deixaría... É un parvo, un inmaduro. Sei que lle gustaba unha do instituto, que ten moitos grans na cara. Pois agora que apande con ela. Mire que ten ben mal gusto. Deixar unha rapaza tan guapa como a ti. Pero polo que máis queirades, non vaiades ao mar. O ciclo biolóxico non se pode interromper así, polas boas. Só falamos deso, Elena. Reflexionade, por favor. A vida ten as súas propias leis naturais. E non se pode ir contra a natureza. A vida ten un principio e un final. E se a cortamos antes de tempo, imos contra os dereitos máis elementais. Non sei, Elena, nós non podemos facer nada. Melgacho díxome que quen roe a man que lle dá de comer pajarás. E se saídes ao mar agora, pajarémolas. O mar dánolo todo. Pero tamén é quen de arrebatárnolo todo se nos poñemos na súa contra. Sen Rosa non podemos decidir nada. Ela é a patroa. Xa sabes, onde hai patrón... Parece tan indefensa. Sí. É que responsabilidade, chica. Teño un medo, así, a non saber tratala, a non saber darlle o que merece. Pero bueno, creo que é normal estar así de aterrada. Que va, se pareces moi tranquila, segura, non sei. Claro, é o primeiro deber dunha nai, parecer tranquila e transmitir seguridade. Ai, pero ela vai me ensinar. Sí. Cando a miro, vánseme todos os medos, chica. Porque é tan frágil, tan inocente. Nestas cousiñas tan pequenas está toda a vida, chica. Porque ela vai medrar, e vai ter fillos, e ese fillos outros fillos, Hai que cuidalos, sí.
Rosa, mira. Deberías pasar por esta experiencia, chica. Es única. Mira. Se as circunstancias o permiten, Belinda. As cousas non sempre son tan fáciles. Avante toda a familia e te la alta, te lo alto, te la baixa, marchamos de aquí. Hola. Aquí está. Mira que divertido. Que, vostede feliz, non? Marchándonos de aquí, vaya, non? Xa se pode dicir que xa pode respirar vostede, non? Eu, que quere que lle diga, non vou botar de menos. Eu tampouco, eh? Ai, non. Pois, claro, prácticamente, como non intimamos nada, prácticamente, pois non lle podo dicir eso de a ver se nos volvemos ver. Mire, eu que vostede non cuspiría para arriba. Un hospital visítase cando menos o espera, eh? Si, non? O meu primeiro amor era o fillo dun carniceiro. E acórdome que nunca tantos vistes comigo. Menos mal que non era varredor. Que anche me ia lijar no caldeiro do lixo. Que simpática, non? Pero ti riste. Pero os primeiros amores son os máis bonitos. E dura moito esta bola no estómago e este non na gorxa. Dura. Dura mentres non tes outro amor. Digo, cheo que unha banda de música era a chave, eh? Non. A banda non, que non colle no local. Pois, se cara, os gimnasios de Portocubelo, que non máis que son 3. Para enchen un mundo que son 3 xeracións. Tío, que queres a cantar? Pois cántase a Pitusa, Que se lle cantas a nena, vai ter pesadelos. O carallo, que lle había de cantar como aos anxos. Cajen os patucos, O que íamos? Cando cheguen pola porta, eu dou 3 palmadas. E cantamos a de... Alecrín, alecrín, dourado que nasceu no monte por serse... No monte non, no hospital, Non. Arrastráchelo cu polas pallas e fixéchela... Animal, esa non, o vento dicía, nunca... Pariches de pé o teu fillo como fan no monte as bestas, e dalle como monte outra vez, Non. Fuches tú, o que foi a cajar no palleiro... A mí sáleme pallas todo, Pois, a ver, outra. Xa sei, mira, atenda. Belindiña, cando chove, mete a nena no palleiro, non, No fallado, no fallado. Oiche, Evaristo. Evaristo, has pasar polo meu despacho. Teño aí un traballo para ti, De cantar? Pois como non cantas 40... 20. A ver, escoitádeme un momento. Quero vos pedir perdón. Creo que tomei unha decisión equivocada. Non imos a ir ao mar. Fondo a ferro. Xa cambiaches de idea? Non se pode estar xogando así cas decisións da cooperativa, Rosa. Precipitámonos e as cousas hai que reflexionalas. A que ven esta agora? Estaba claro que había unha necesidade. E segue habéndoa. Pero se cadra temos que buscar outras alternativas. Xa me vexo pedindo polas portas. Paréceche eso boa alternativa? Calquera menos xogar coa vida. A vida hai que cuidala. Dura o que ten que durar. E ninguén a pode cortar antes de tempo. E dunha vida sae outra e así ten que ser. E os nosos fillos, que temos que darlles de comer. Pan para hoxe, fame para mañán, Suso. Xa pescaremos cando o ciclo remate. Moi ben. E mentres, que facemos? Cantamos unha nana, nécora, mentre medra? E dalle. Ir ao mar era unha solución rápida, pero torpe. E agora temos que pensar coa cabeza. Home, podíamos facer rutas turísticas co Esperanza, se lle apóyanos. Ves? Non é mala idea. Ou dar clases no barco, facer cursos de salvamento marítimo, todo eso. Se llo propoñemos a confraría, seguro que nos dan subvención. E se falamos con Aurea, seguro que nos trae os rapaces para aprenderlle a levar o funcionamento do barco e... Vedes, se recursos sobran. Gacho, xa podemos ir tranquilos para a festa. O furacán de Portosás únese á festa que rexe o rumbo destas últimas horas. A filla de Petróleo e Belinda ven para casa.
De agora en diante, Portosás ten unha nova veciña, aunque non saibamos aínda como chamala. O petróleo encherase de palabras novas de quen aprende a vida e nos ensina a vela con ollos novos. Nena de Portosás, o furacán dache a benvida con esta repichoca brincadeira. A vila de Portosás comprásese en darlle a benvida a filla de Petróleo de Celso e Belinda. Os Belinda será o nome do rexistro ou será un diminutivo? Propoño un brinde polo Esperanza. O barco que non desafiou as leis do mar. Viva a Esperanza! Viva! Viva! Con un nome así non podíamos facer outra cousa. Algo cabezuda, sí que fun. Por eso che quero de socia. Fixeches moi ben poñerte así guapa. E logo. O que pasa é que te pasaches co pintalabios, Limpa un pouco aí. A ver que che vexa ese merdento de Arturo. Que rabei. Aí veña. Belindiña, cando chore, mete a nena no fallado. Bosque, é que bosque? Bosque, Evaristo? É que é todo o día, toda a noite. Que é mellor morrer con vos. Hai unha nena a bordo, che. Isto é un bar, non podes berrar e cantar. Isto é un bar, Ovelliñas, é un bar e ten reservado o direito de admisión, Pero como te pos petróleo? É pola túa filla, Póñome, Elena, póñome. Como me sae da gana, É a mellor festa que lle podías facer a esta rapaza é ter un pouco de teiquirixe. Ui, algo, unha paternidade afectoulle o cerebro, Home, Junior, tes ti un lotazo de cerebro, Se non che gusta, xa sabes onde tes a porta. Que non nos vai marcar o voltímetro, Isto vai parecer un confesionario, isto se chama pote. Acabaremos falando todos con sinais, para non espertar a cativa. Tempo. Espera a ver, que queres? Espertar a nena, lo? Dijo eu, que isto vai haber que poñerlle un horario, lojo, de 10 a 2 aquí, a falar a medio gasto do mundo. E a partida hase de xogar cando vai a pasearse. Se que vai a pasearse, saca a súa nai. Non ás 6 da tarde. Ás 6 da tarde que xoga a súa madre. Tranquilo, home, xa lle pasará. Isto non é máis que a depresión posparto. Pero esa cousa non é das mulleres. É das mulleres, pero o petróleo tenche instinto maternal, Outra vez. Eu vou daqui, veña, vámonos daqui. Que carallo. E de onde vos a adoptar? Que ben dorme o noso satélite, non sei? Ela sí que dorme, non como a pai. Lindiña. Isto que temos ti máis eu aquí debe de ser a felicidade, non é? Mira, a felicidade chama por ti, papi. Que posso?